Un simple paseo pola ribeiriña e o Conchido mostra as claras a situación de abandono e a falla de servizos que presenta a zona. Non hai beirarrúas, o firme da rúa está deteriorado ou ten fochancas. A maleza invade a calzada e as farolas existentes están rotas. Só son algúns exemplos. Para o BNG non é un problema novo, xa que o levan denunciando dende hai moitos anos aos diferentes gobernos municipais. A última vai para 3 anos, cando o actual executivo de Nos Pobras se comprometeu en pleno a realizar unha mellora integral da zona. Hai xa 3 anos presentáramos unha moción na que se solicitaba a reforma integral da Rúa 2 na Ribeiriña, aprobárase por unanimidade, nada se fixo daquilo, e entón agora volvemos a insistir máis na zona do Conchido, porque a Ribeiriña xa ia naquela moción, volvemos a insistir en que é necesario que o Goberno Municipal invista cartos nesta zona do Concello. Como podedes apreciar, ali hai un contedor de entullo que leva moitísimo tempo aí. Primeiro houbera outro contedor, sacárase, puxose ese, e leva aí moito tempo, a obra está abandonada. Un pouco máis adiante vemos un muro derrubado, está ali adiante derrubado, pero morearon as pedras aquí. Vemos estas barandas, as que lle faltan unha boa parte que está cortada, co cal o perigo é evidente. Vemos as farolas, algunhas as que lle falta xa algún elemento ou que están torcidas, ou a parte dos problemas de fochancas que hai ao longo de todo o percorrido desta rúa. Por esta razón, o BNG trasladaralle no próximo pleno executivo a posibilidade de investir parte dos máis de 720.000 euros correspondentes ao remanente de tesourería de 2017 a diversas actuacións nesta zona. Tamén solicitan que se acometa a limpeza e o acondicionamento da área de lecer existente nas inmediacións da antiga factoría de la Onza de Oro, cuxo estado actual non é a máis idónea, totalmente invadida pola maleza.